Damos contexto. A orixe do caso está no rescate desa pequena compañía aérea Plus Ultra que voaba entre España e Venezuela. O goberno concedeulle unha axuda de 53 millóns de euros para poder recuperarse económicamente. Pero había sospeitas de que esa axuda se concedeu polos estreitos lazos entre Madrid e Caracas. Desde o presidente Total pulcritud ata a ministra de Facenda. Ha tenido todos los informes favorables. Durante meses o goberno mantivo o relato, pero as mensaxes non calaron e o caso Plus Ultra é un dos episodios máis controvertidos da xestión de fondos públicos durante a pandemia. Nadie nos ha regalado nada. A orixe remontase ao ano 2021. O goberno dalle 53 millóns de euros alegando que é unha aeroliña estratéxica para volar entre España e América Latina. Unha operación sempre baixo sospeita e sobre a que sempre planeou a sombra de Zapatero pola súa relación co presidente. Contaba cunha cota de mercado mínima e unha flota de tan só un avión. No estaban quebrados, era una compañía que estaba todavía en el rango de crecimiento. A presidenta da SEPI defendeu a solvencia, pero no seu do goberno había discrepancias. As conversacións de WhatsApp entre José Luis Ábalos e o seu número 2 revelan o seu enfado pola operación. No se dice absolutamente nada. Nos meses seguintes, o caso entra na xustiza. En xaneiro de 2023, un xulgado de Madrid arquivouno, pero o escenario cambiou de forma radical en 2024 e 2025. A Fiscalía Anticorrupción deulle un xiro á investigación. O foco xa non estaba só en se o rescate foi indebido, senón en que se fixo cos cartos. No hubo procedimiento excepcional al margen de la norma. Investígase se mesturaron parte dos 53 millóns de euros do rescate con cartos de Venezuela de orixe presuntamente ilícito para poder blanquealos no sistema financeiro europeo. En decembro do ano pasado, a UDEF rexistrou a sede da aeroliña en Madrid e detivo a varias persoas, entre elas o presidente e varios accionistas.